Cada 100 kilos de lixo orgánico obtenes entre 10 e 15 kilos de compost, unha alternativa natural e económica aos fertilizantes químicos, pero este non é o único beneficio da compostaxe que se está a promover dende o Plan Revitaliza. Pois que a compostaxe supón moitos beneficios a todos os niveis, tanto económicos, porque é basura que non vai ao contenedor, que non se leva a tratar e pola que non hai que pagar. Tamén sociais, é un recurso que se pode utilizar, por exemplo, en fincas e zonas aquí da zona, da área, e obter esos froitos para despois utilizalos no que queira. E despois ambientais, a cantidad de emisións de CO2 que se emiten ao tratar os residuos cando van ao contenedor son moito maiores que os que se poden botar aquí. Aparte, eso, convertimos un residuo nun recurso que se pode utilizar localmente en vez de ter que desplazalo hacia unha planta de tratamento situada a moitos kilómetros. Entón, pensamos que é unha forma boa de utilizar esos recursos locais e poder aforrar en moitos ámbitos. Conseguir un maior compromiso con medio ambiente a través da compostaxe é a finalidade da Deputación de Pontevedra. Dende o Plan Revitaliza da Administración Autonómica estás a traballar para achegar este método á cidadanía a través, por exemplo, de numerosas actividades divulgativas, entre outras. Pois, por exemplo, hoxe estuvimos facendo un reparto de compost no mercado e a xente viña interesada para saber que era e en que podía utilizarse compost. O sea, poden utilizarlo para as macetas das casas, para utilizarlo nas súas hortas, se teñen froiteiros, ou se teñen plantas ornamentais, todo tipo de vegetais se poden cultivar con el. Falamos de refugallos orgánicos, restos de vegetais, de carne ou de peixe, ou de alimentos preparados ou non, aínda que hai que ter en conta algunhas recomendacións. Pois, en principio, todo tipo de residuos de preparacións de comidas. A excepción, quizás, o mellor de lácteos, que non permiten tanto que se lle entre o oxíxeno dentro do proceso, e o que evitamos normalmente tamén que se boten caldos e sopas. Ou botar moita humidade, pode haber sitios onde non entre oxígeno con tanto líquido, digamos, e aí sí que podría producirse cheiros. Cando falta oxígeno dentro do proceso de degradación, os cheiros poden ser bastante elevados e aí é cando está gran problema. Entón, recomendamos que se teñen caldos ou sopas, que as colen antes de botar. Que boten a parte, digamos, sólida e o líquido, pois, o de boten polo vertedoiro. Os usuarios destacan a importancia de levar a cabo unha actividade tan positiva. Justo, eu se animo a xente que ven moi limpio, moi higiénico e recolle as cousas que as podes aproveitar para a huerta, para as cousas así, que son cousas higiénicas, non son contaminado con nada. Tamén as facilidades que dá o proceso. Que non dá traballo, é unha cousa ecológica, é moi bo para todo, entonces non costa traballo, é buenísimo. Estimase que entre un 40% ou un 50% da bolsa de lixo doméstica está formada por refugallos orgánicos.